En comunicación telefónica ao presidente, tamén xogador deste clube cullerdense, do Boedo. Luís Villamisar, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Que tal? Bueno, imagino que representantes do equipo estiveron ali en esa asamblea xeral que tivo lugar o pasado venres en o que se falou, entre outras cousas, do calendario de 2026 nese campeonato de Liga, non? Sí, bueno, foi unha das cousas que era unha dos puntos do día. Bueno, se comentou desde que se vai empezar hasta o remate, que decir, desde enero hasta junio. Bueno, unha temporada así un poquinho larga, pero bueno, con novas perspectivas, como dixeste antes, pues nada, afrontámosla con moita ilusión a ver como se nos dá a nova temporada. Claro, nos comentas que vaya a ser este ano sí que unha temporada moi longa con 6 meses de competición, claro, tendo en conta as últimas na Liga da Irmandade que estaban formadas por poucos equipos, non? Claro, é que últimamente na Hermandade, pois, incluso se foi a 3 voltas, para alargala un pouco, con paróns, porque se paraba tamén Navidad, se paraba Semana Santa, se facían aí uns paróns. Ainda así é moito máis corta, non? Moito máis corta. Pero, bueno, aquí estamos falando que son 6 meses largos de competición. Entón, pois, bueno, vamos a afrontar con boas perspectivas por nosa parte, e a ver se podemos competir ben, e a ver por que non a ver se podemos luchar aí cos favoritos, va. Está claro que vai a ser unha liga intensa, emocionante e sobre todo longa, pero eso é importante, non? Estar moitas semanas xogando a chave, que eso é o que lles gusta a todos os integrantes destes clubes. Por certo, por regulamento, os equipos novos teñen que comenzar na categoría máis baixa, por eso os nosos militan en esa terceira división. Sí, claro, é que eles tuveron aí, bueno, pues eso, facendo contas, para facer primeira e segunda, iban ser moitos equipos, entonces, pues nada, imagínate se así larga, se nos metemos en primeira e en segunda, non acabaríamos en a finales do Gran. Entonces, pues decidiron facer 3 grupos de 11, nós, os que vimos da Hermandade, pasamos todos a terceira, nada, nos volvemos a enfrentar entre nosos mismos, máis un par deles que hai por aí, e eso, pois, loitar, a ver quen vai subir. Sempre hai uns favoritos que, por supuesto, salen da partida de salida de primeiros, pero, bueno, vamos a competir e xogar e a ver que pasa. Bueno, está claro que este primeiro ano, como ti nos contas, os favoritos serán os que xa o eran o ano pasado na Irmandade. Temos que falar, como non, de Aldea, tamén o Xismo. Poden meterse aí Meixigo, e me comentabas que o Pazo que se reforzou este ano. Sí, o Pazo era un equipo que estaba aí, bueno, quizá un peldaño por debaixo do Xismo, Meixigo e sobre todo a Aldea, que era o que máis alto estaba, bueno, falando de seu equipo máis forte. Pero, bueno, ese día que tomen con un dos representantes na reunión do Pazo, pois parece como se de fichuleira, pois parece que levaron aí, bueno, un par de xogadores importantes, como un Emaneiro, que era un dos máximos chaveiros da Hermandade. Entón, pois eso, claro, vai dar un plus a eles de non de favoritos, porque vexo a Aldea como a super favorita, pero sí para pelexar con Cochismo, con Meixigo facilmente, moi fácil que peleen con esos dous. Bueno, por lo tanto, este ano vai a ser complicado estar aí na pelexa polos puestos de ascenso, pero nunca se sabe. O ano que ven, pues o Boedo pode ser un deles. Claro, nos, bueno, como te comentaba antes, nada, como vamos a enfrentar outra vez con os mismos, sempre, a ver, claro, favorito, sacando catástrofe ou que lle marche xente, bueno, moi claro favorito. Entonces, nós aí non temos ese nivel coa Aldea. Pero, bueno, nós, por exemplo, co Xismo ano pasado sí que se perdeu 2 partidos, pero me acordo que no campo deles, pues, perdemos na última tirada. O mismo pasou co Meixigo, que decir, os 2 partidos se perderon, pero non foi por un resultado moi abultado, que se perdeu, pues, ao final, pues, esos 7, 6, 7, 8 chaves, que se decidiu prácticamente nos últimas 2 tiradas. Entonces, nós vamos a mirar de competir, de pasarlo ben, por suposto, e se pode, pois, atender, pois mira, para nós moito mellor, unha alegría. Ese non por nada, hai que esperar, as perspectivas tamén son a longo prazo, que decir, un par de anos, que
os que baixen de segunda, os dous que suban do noso grupo, pois aí temos sempre un poquinho máis de posibilidades, de checar por menos a segunda. E a nosa intención é competir na segunda a un nivel, pois xa non digo alto, pero sí, polo menos para estar polo medio da tabla, bueno, eso competir. Creo que ahora mismo estamos entrenando duramente todas as semanas e a cosa vai bastante ben. E si con eso seguimos entrenando, bueno, todo sigue como nos temos pensado, bueno, pues ya nos teríamos que quedar aí normal, pero bueno, vamos a probar a ver, nunca se sabe, a mellor sempre hai un equipo que dá campanada. Nunca se sabe, pode chegar sempre alguna sorpresa, pero eso sí, co tempo xa se irán reordenando, sobre todo asentando os equipos en cada unha das categorías. Por certo, hai novidades con respecto á Liga da Irmandade, os partidos se xogan os sábados pola tarde, isto supón para vos algún problema? Nada, para o noso contrario, non sempre como, bueno, a ver, o noso equipo verdadeiramente a base está de xente nova, é dicir, xente bastante nova, 30, 35 anos, incluso con menos. Entonces, pois nada, eles sempre querían xogar o sábado, incluso nós na Hermandade temos xogado algún sábado, pedirían bueno, nada, non habría problema, tampouco hai problema por xogar domingo, nin o lunes, sempre como dixeron que avisando aos dos equipos que se poñen de acordo, oye, podemos xogar cando que iramos, sin ningún problema. Entón, pues nada, para nós o sábado, nada, non hai ningún conveniente nese caso. Pode darse entón a circunstancia de que si están de acordo os dous equipos, o partido se aplace, non? Se xogue o domingo ou, como ti dis, o venres ou o luns. Sí, problema ningún. Sempre que se dé aviso en tempo, pues nada, será un aviso, neste caso se manda un correo ou por WhatsApp ou, bueno, se notificaría que o está aplazado porque pode haber, ou sabes que pode haber 4 ou 5 con gripe ou 3 ou pasar calquer cousa e ter que aplazalo, claro. Entón, pois non hai ningún problema, se xogaría entre semana ou se xogaría pois o sábado con que che toque nesa xornada e o domingo se está de acordo os equipos, pois xogarían o partido ese e poñese o día. Bueno, pues queda mes e medio, un pouquiño máis para que dé comenzo esta competición. Imagino que ata entón o equipo, os xogadores seguirán adestrando. Sí, claro, nós neste caso estamos aí adestrando todos os venres e máis, bueno, algúns ainda tamén van o sábado, según como se poida polo traballo, pero bueno, miramos de xuntarnos os máximos posible aí na cancha e nada, de momento estamos adestrando forte, as cousas van bastante ben, polo que estamos, pero bueno, non é o mismo adestrar sempre que cando vas a competir, ou sempre un poquillo máis de nervio, pero bueno, de hecho as cousas que sí que hai aí algúns que están despuntando, e nada, si seguimos esta línea dos entrenamientos, eu creo que podemos chegar a competir, se non estar cos dous primeiros, polo menos meternos entre os 4 primeiros facilmente. Pois estaremos moi pendentes, xa cando comence a Liga, a mediados de xaneiro, o dicíamos de feito antes, será o día 10 de xaneiro cando se dispute esa primeira xornada. Falaremos de novo, a ver que sensación, sobre todo eso, con algún equipo novo. Este ano non serán moitos, pero ano que ven sí que xa se poderán ver enfrontamentos entre equipos, non? Bastante descoñecidos. Sí. Claro, sí, para non son desconocidos porque son equipos que incluso, pues, bueno, de Coruña, incluso de Carballo, da zona de Arteixo, Pastoriza, por aí, bueno, non son desconocidos porque contra que nunca competimos. Pois nada, esperar que saia o calendario, estará a punto, quedaron agora de facer o calendario, non lo mandarán, e nada, xa estudiaremos e a ver como que nos depara a temporada, a ver se a cousa vai como nos queremos, ver se polo menos pasalo ben é importante, e despois podemos competir e dar entre os 4 ou 5 primeiros. Eu creo que aí podremos estar máis, imagino que sí. Estamos seguros de que este cambio será para ben. Pois Luís Villamizar, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Gracias a vos, hasta cando queirades. Un saúdo, ata logo. Chao.